Boas estresadas, somos Antía e Alberto e volvemos unha vez máis coa nosa sección Non se estrese. O primeiro tip a acabar co bullying é o protocolo de convivencia. É un documento que teñen que ter todos os coles no que vos indican os pasos que tedes que seguir en caso de que haxe algún caso de bullying. A segunda ferramenta que podedes utilizar son os grupos de mediación, que é un grupo de compañeros e compañeiras que coa axuda dun profesor ou profesora tratan de resolver os conflictos. Cando dúas persoas tedes un conflicto, acudide a un mediador ou mediadora, que se encargará de escoitar as dúas versións e dicir quen ten a culpa do problema e dar posibles solucións para arranxarlo. Non vos preocupedes que todo baixo supervisión dun profe, eh? No caso do ciberbullying, tedes unha terceira ferramenta, que é o grupo de delitos telemáticos, que se adica exclusivamente a delitos relacionados con internet. Que debedes facer? Ir á Guardia Civil e denunciar. Si tedes medo a ir sós ou sóas, acudide con alguén de confianza, que eso sempre vos fará sentir máis seguros e seguras. E non vos esquezades de levar probas, como vídeos, memes, audios, etc. E a última, a cuarta, tamén relacionada co ciberacoso, é chamar o número 017, un número gratuito e anónimo que nos pode resolver todas as dúdas que teñamos acerca do ciberacoso. En definitiva, si sodes das persoas que pensa que o acoso ou o ciberacoso é cousa de nenos ou nenas, que sepades que, segundo a ONS, é a segunda causa de morte por suicidio nas persoas de idade comprendida entre 15 e 29 anos. Bueno, esperamos que vos gustase este vídeo e que vos des información valiosa para usala, e vémonos no próximo vídeo. Chao!